A popular Mariola Sampedro, elixida alcaldesa de Ribeira logo de prosperar a moción de censura contra o nacionalista Luís Pérez Barral. Foi nun pleno cargado de tensión onde foron constantes as interrupcións por parte do público e onde tamén quedou patente a fractura do PBBI. Que tal, saudos? A xa alcaldesa de Ribeira prometeu gobernar dende o respecto á educación e a honestidade. Imos de contado con todo o que deu de sí ese pleno en Ribeira. Antes, titulares. A Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza conseguiu implicar a cidadanía na cadea humana formada este sábado entre o Centro de Saúde de Ribeira e o Hospital Comarcal. Preto de 5.000 persoas participaron nesta reivindicación que estivo a piques de completar o percorrido. O Concello de Pontevedra incorpora os primeiros 21 novos vehículos de limpeza e recollida dos espazos públicos da cidade. Foron presentados esta mañá como parte da nova frota da empresa concesionaria. Hoxe rematou a primeira edición do Obradoiro de Emprego Xuvenil que organizaron de forma conxunta os concellos de Moraña, Valga e Portas, unha iniciativa que permitiu formar a 16 mozos e mozas nos módulos de albanelería e forestal durante un ano. Fin de semana de festa na parroquia de Castrelo, en Cambados. Ali celebrouse a terceira edición da Mostra dos Viños do Mar. Unha quincena de adegas relacionadas coa parroquia participaron este ano no evento que une os viños de Rías Baixas co mellor do mar. E o ribeirense Bruno Iglesias triunfou na Copa de España Ilca 6 que esta fin de semana se celebrou en Vilagarcía. Corouse como novo campeón da categoría absoluta e tamén da sub-19 masculina. Na proba feminina a gañadora foi a alacantina Lara Sabina. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Imos con todo o da moción de censura de Ribeira. Relevo na alcaldía de Ribeira. A popular Mariola Sampedro foi elixida alcaldesa tras prosperar a moción de censura contra Luís Pérez Barral nun pleno cargado de tensión onde foron constantes as interrupcións por parte do numeroso público asistente. Dende moito antes das 12 do mediodía, hora de inicio do pleno, numerosos veciños dabanse cita ás portas do Concello para asistir ao debate da moción de censura. Xa no exterior se percibía a crispación presente no transcurso da sesión plenaria, con constantes interrupcións nas intervencións dos concelleiros e mesmo algún incidente entre o público que acabou cunha das espectadoras desaloxada. Aínda así, a entrada ao Auditorio Vello foi ordenada e regulada pola policía local presente durante toda a sesión para evitar posibles disturbios á vista do caldeados que se atopaban os ánimos. A xa alcaldesa que accedía ao salón de plenos como candidata foi recibida con aplausos e arroupada polos membros do seu grupo, aínda que tamén se escoitaron apupos do público contrario á moción. O rexedor Saínte tamén levou a ovación de boa parte do público, mentres que o voceiro do PBBI foi recibido ao berro de traidor e vendido. Ademais de numerosos veciños, entre o público atopábanse deputados provinciais autonómicos de ambas as súas formacións, así como o senador do PP, Manuel Ruiz, e o deputado nacionalista no Congreso, Néstor Rego. Tras a constitución da Mesa de Idade, o concelleiro popular Ramón Doval deu lectura ao texto da moción. Os seus promotores explicaron os motivos que lle levaron a presentala, aludindo a parálise e falta de transparencia do goberno. Pola contra, BNG, PSOE e os dous edís non adscritos defenderon o seu labor á fronte do Executivo durante estes 2 anos, nos que destacaron a capacidade de diálogo e cesión en prol do interese común de Ribeira. A primeira en tomar a palabra foi a voceira popular que defendeu a lexitimidade da moción, que cualificou como un acto de responsabilidade para devolver a Ribeira á senda do progreso. Hoxe comparezo ante este pleno co convencemento profundo de que Ribeira merece un cambio. Unha moción de censura non é un xesto menor, é un acto lexítimo, democrático e profundamente responsable. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin cálculos partidistas.
Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin por cálculos partidistas, senón por o meu compromiso cos veciños de Ribeira. Pola contra, o alcalde Saínte insistiu nos intereses partidistas que se agochan tras esta moción, acusando de traizón os seus exsocios de goberno e de corruptores aos populares que alentaron este pacto. Pois ben, se reparan para eses rostros, verán as caras da traizón non só ao goberno de Ribeira, senón tamén ao seu propio electorado, Pois neses rostros, gárdase a corrupción, os corruptores que conseguiron facer unha moción de censura que non se sustenta en ningún motivo obxectivo. Especialmente crítico foi o voceiro socialista Fran Suárez Puerta, acusando os edís do PBBI de aceptar prebendas e subornos para desaloxar o tripartito do goberno. Si é verdade o que se decía de que se daban cartos ou se facían todo tipo de prebendas, que fixaron? Suberon a aposta? Porque fai 2 anos só intentaban conseguir a 1, ahora conseguiron a 3, polo tanto imagino que o precio será moi alto. Acusacións que o voceiro do PBBI negou, responsabilizando o BNG da ruptura do acordo de goberno por antepoñer os intereses do seu partido ao ben xeral da cidadanía. Este gobierno municipal, que empezó en julio del 2023 y que acaba hoy mismo, no por traición del Partido de Gobernanza Independiente, como nos ha culpado en los últimos días, sino que llega a su fin por incumplimiento reiterado del Gobierno por parte del bloque nacionalista gallego. Porque le recuerdo que este era un tripartito, señor Pérez Barral, no una mayoría absoluta del bloque nacionalista gallego. Os dous edís independentes, Juan Luis Furones e Tania Redondo, tamén tomaron a palabra para explicar os motivos que lle levaron a non secundar a moción. Este proxecto que iniciamos no ano 2023 naceu dun compromiso claro: impulsar a Ribeira cara a un cambio positivo. Cambios na organización da cidade, non apoiar cortixos nin pleitesías, non vender os dereitos como si foran favores. E, sobre todo, manter a lealtade nas nosas palabras. E como estaba previsto, non houbo sorpresas na votación. A candidata do PP, Mariola Sampedro, tivo o respaldo de 13 dos 21 concelleiros que integran a Corporación Municipal. Tras recibir o bastón de mando do anterior alcalde, Sampedro foi proclamada rexedora. Tras o tenso debate, procedeuse á votación da moción de censura, que, como era previsible, saiu adiante co respaldo de 13 dos 21 concelleiros dos que dispón a Corporación Municipal. A candidata á alcaldía polo Partido Popular, Mariola Sampedro, recibiu o apoio dos seus compañeiros de partido, os que se sumaron tamén os 3 edís do PBBI, Vicente Mariño, Herminia Pouso e Fernando Abraldes, que foron increpados dende a bancada. En contra, 8 votos, 5 edís do Bloque Nacionalista Galego, 1 do Partido Socialista e 2 dos ex-concelleiros do PBBI, Tania Redondo e Juan Luis Furones. Tras ser elixida rexedora e xurar o seu cargo, recollendo o bastón de mando de mans do anterior alcalde, Luís Pérez Barral, Mariola Sampedro realizou a súa primeira intervención como rexedora. No seu discurso, a xa alcaldesa agradeceu os apoios recibidos estes días, tanto da súa familia como dos seus compañeiros de partido, así como tamén de veciños en xeral. O tempo que asegurou que non hai maior responsabilidade e honra que o feito de ser rexedora da cidade que a veu nacer. Que non hai nada, absolutamente nada, que supoña máis responsabilidade, máis honra, que ser alcaldesa do lugar onde naceches, do lugar onde te criaches e do lugar no que se atopan as raíces de toda a túa familia. Podo decir con orgullo que teño un ADN 100% ribeirense e que esa será a mellor receita para entregarme en corpo e alma á nova travesía que imos comezar. Unha travesía na que conto con todos e todas vós, a forza da xente,
Sempre será a mellor tripulación e a mellor compañía coa que encarar esta marea. Seguiu na súa intervención reiterando o seu compromiso inquebrantable con todos os veciños de Ribeira, sexa cal sexa a súa ideoloxía. Que ninguén dubide das miñas intencións. Serei a alcaldesa de todos, cos meus acertos e cos meus erros. Dos que escriben Ribeira con B e tamén dos que escriben con V. Eu cada vez que escribo Ribeira fago desde o corazón e por iso a defenderei por riba de calqueira sigla de calqueira cor. Queridos veciños e veciñas, en min sempre poderedes atopar unha man tendida e as portas ben abertas. Se hai algo que teño claro e que aprendín en todos estes anos en política é que serei todo atención e oídos, escoitar para acertar. Obxectivo case cumprido. A Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza conseguiu implicar a cidadanía na cadea humana formada este sábado entre o Centro de Saúde de Ribeira e o Hospital Comarcal. Preto de 5.000 persoas participaron nesta reivindicación que estivo a piques de completar o percorrido. Ás 4:30 da tarde comezaba a formarse a gran cadea humana entre o Centro de Saúde Ribeirense e o Hospital do Barbanza. Miles de persoas sumaronse a esta protesta convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza para chamar a atención sobre o deterioro do sistema público con persoal insuficiente para garantir a calidade tanto en atención primaria como especializada. Para organizar o percorrido de 5 kilómetros desenvolveuse un dispositivo de seguridade integrado por Policía Local, Protección Civil e numerosos voluntarios da plataforma que organizaron os grupos por treitos para completar a distancia. Nalgúnas zonas realizáronse cortes puntuais de tráfico nos que os manifestantes aproveitaron para desplegar pancartas e lanzar consignas como Ribeira quere médicos e non os recortes. A pesar destas retencións puntuais, o tráfico retomouse con fluidez na maior parte dos puntos, sen ocasionar maiores incidencias. Aínda que non se chegou a completar a totalidade do itinerario, quedouse moi preto, polo que dende a plataforma danse por satisfeitos do resultado da protesta, que rematou coa lectura simultánea dun manifesto en 60 puntos distintos o percorrido. En máis asuntos, a Xunta acaba de adxudicar a redacción do proxecto para a construción de 350 vivendas públicas nas Carolinas, en Vilagarcía. O proxecto contempla a expropiación e parcelación de 6,2 hectáreas. O contrato para a redacción do denominado Proxecto de Interese Autonómico, PIA, foi adxudicado por case 196.000 euros. O ámbito escollido está situado entre a Avenida das Carolinas e as rúas Coca e Arealonga. Este novo contrato enmárcase na estrategia galega de solo residencial que ten en marcha a Xunta. A previsión é que as obras poidan iniciarse ao longo de 2028. O Concello de Pontevedra incorpora os primeiros 21 novos vehículos de limpeza e recollida dos espazos públicos da cidade. Foron presentados esta mañá na Praza do Concello como parte da nova frota da empresa concesionaria. Segundo o recollido no novo contrato, está previsto que nos vindeiros meses incorpore novo material e máis servizos. 10 novos carros portacaldeiros eléctricos, unha barredora de 3 cepillos e 11 vehículos auxiliares. Son as novas incorporacións ao servizo de limpeza da cidade de Pontevedra. Forman parte da flota renovada da empresa concesionaria, segundo o recollido no novo contrato de xestión de residuos. O uso dos vehículos auxiliares están pensados sobre todo para o periurbano, un poquinho máis para a periferia do que é o casco histórico. Están pensados como un vehículo de uso mixto, que sexa o máis autónomo posible, por iso teñen un equipamento de limpeza de agua a presión para solventar incidencias que poida haber de recollida de un animal morto, de bolsas de alguna papeleira, etcétera, etcétera, e ten un caixón, como comentou o alcalde, para a recollida deses voluminosos na parte traseira, que se poda facer tamén unha limpeza viaria. Os carriños supoñen unha mellora para os traballadores a pé de rúa. Ademais, incorporan melloras como unha pequena hidrolimpadora para tratar zonas pequenas, que veñen a significar unha millora sustancial para os traballadores que están na rúa e que incorporan certas cuestións que favorecen o traballo dos barrendeiros e con algunha novidade como poder limpiar unha zona moi pequena con unha
limpiadora, unha hidrolimpiadora, etcétera, etcétera, non? Estas non son as únicas novidades do contrato. O alcalde adiantou que está pendente a incorporación doutra maquinaria, como os triciclos eléctricos e unha quincena de novos camións de recollida de colectores. É unha incorporación de material que estaba contemplado no contrato e que se irá incorporando, esperemos, quedan 15 camións que son os encargados da recollida das distintas fraccións de lixo. Ademais, nos vindeiros días comezará o reparto pola cidade dos novos colectores amarelos. Tamén está prevista a instalación de novos centros de compostaxe comunitaria. E seguimos en Pontevedra porque a cidade únese á campaña europea Street for Kids, que busca defender unha mobilidade activa e un medio urbano máis habitable e sustentable, promovida pola entidade Clean Cities, que agrupa máis de 80 colectivos sociais. Na cidade celebrarase cunha xornada lúdica o vindeiro venres 17 de outubro. O obxectivo é reivindicar a existencia de máis rúas escolares, pechando máis vías arredor dos colexios para que a infancia ocupe o espazo público e se sinta segura. Dende o Concello apuntan que a xornada servirá para demostrar que para que unha cidade estea viva, os nenos deben estar na rúa. As actividades comezarán ás 5 na Praza da Ferrería. A participación está limitada ás 25 primeiras familias que se apunten na web do Concello en apuntate.pontevedra.gal. Así, o primeiro paso será sair pola rúa San Román e deixar os pais e nais nunha gardería para eles, mentres reflexionan e traballan en actividades sobre a súa responsabilidade e a necesidade de superar os medos para fomentar a autonomía. A rapazada marchará para xogar por Pontevedra. Realizarán un percorrido con dinámicas para aprender como deben andar sós polas rúas. O punto intermedio será a Praza de Barcelos, onde haberá xogos. Ao final da actividade será cativada quen recolle os seus pais na gardería. Despois participarán na Praza da Ferrería nunha actividade conxunta, a creación do logo de Clean Cities Pontevedra, que se vai fotografar dende o aire. E dentro dos minutos, logo da publicidade, estaremos na Mostra dos Viños do Mar que organizaron en Cambados, na parroquia de Castrelo, e tamén faremos balance do que deu de si a edición deste 2025 da Festa do Marisco do Grove. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Hoxe comezou un programa piloto de vacinación contra a gripe para rapazada de entre 3 e 11 anos. Trátase dunha campaña que busca inmunizar por vía intranasal uns 19.000 alumnos de infantil e primaria de 55 colexios de toda Galicia. Sanidade apunta que se trata dun programa pioneiro que permitirá que, de xeito voluntario, o alumnado poida ser vacinado contra a gripe nos seus propios centros por persoal de enfermería das áreas sanitarias. O Sergas opta pola vacinación por vía intranasal que evita picadas e ten o obxectivo de acadar unha cobertura do 70% entre os rapaces nados entre 2014 e 2022 que estean matriculados nos centros que participan no proxecto piloto. Hoxe, ademais, arrancou a campaña de vacinación infantil contra a gripe de carácter xeral en todos os centros de saúde de Galicia. E a Illa da Toxa, no Concello do Grove, acollerá os días 15 a 6 deste mes o 10º Fórum RIES, cita organizada polo Clúster de Saúde de Galicia. O evento reunirá a responsables institucionais, investigadores, profesionais sanitarios e empresas tecnolóxicas para analizar os principais desafíos da innovación en saúde e as estrategias que marcarán a vindeira década. Serán 2 xornadas para abordar a atención e o benestar das persoas. Haberá relatorios como o do doutor David Lowy, director clínico de innovación na Universidade de Glasgow, e mesas de debate que abordarán cuestións como a medicina de precisión, a saúde digital e o uso ético e intelixente dos datos sanitarios. A programación contempla tamén 4 ágoras temáticas que abordarán cuestións claves para o futuro do ecosistema sanitario, como a aplicación da intelixencia artificial, os novos modelos de atención sociosanitaria e os retos da longevidade ou a innovación na formación profesional. Tenía muy claro una cuestión y es ser el punto de encuentro de investigación, de ciencia
y de empresarios que podían aportar muchísimo a la sociedad. Y creo, después de 10 años, que está consolidado y que ese objetivo pues, se ha conseguido. Los 4 ejes del RIES de este año sería todo lo que es tecnología digital, longevidad, ayudadme, biomedicina y sostenibilidad. Y no es casualidad. O sea, estos 4 ejes suponen 2 retos muy importantes para Galicia, que son la salud pública y todo lo que es el ámbito social. Y hemos colgado el cartel de completo ya hace unos días, lo cual refleja no solo el interés que despierta el evento, sino también el momento de madurez y de liderazgo que vive Galicia en este ámbito. Una de las señas de identidad de este evento es precisamente su capacidad para romper silos y generar conversaciones entre diferentes agentes de la cadena de valor que normalmente no coinciden. Salud, tecnología, economía, ciencia, universidad, administraciones públicas, convergen todos en RIES para crear nuevas oportunidades y dar forma a un modelo más innovador, más humano y más conectado con los desafíos reales. E ainda falando de saúde, a Consellería de Política Social de Boiro, a través do Centro de Información á Muller, vai organizar unha nova edición do programa de actividades Muller e Saúde. Un programa que busca promover o benestar físico, mental e emocional da muller, que vai arrancar xa este vindeiro sábado, día 18 de outubro, cun obradoiro de autodefensa. Terá lugar ás 9:30 da mañá no pabillón de Barraña. Todas as actividades incluídas no programa, co que colabora tamén a Asamblea Local da Cruz Vermella, desenvolveránse ao longo deste mes de outubro e tamén en novembro, abordando temáticas como alimentación e benestar feminino ou saúde mental e emocional, ferramentas pro día a día. Todas elas son totalmente gratuitas, pero requiren inscripción previa que se pode realizar enviando un correo electrónico a cim@boiro.org ou senón tamén a través do teléfono. Máis cousas, hoxe rematou a primeira edición do Obradoiro de Emprego Xuvenil que organizaron de forma conxunta os concellos de Moraña, Valga e Portas, unha iniciativa que permitiu formar 16 mozos e mozas nos módulos de albanelería e forestal durante un ano. Grazas á parte práctica, durante este tempo levaron a cabo diversas melloras e actuacións nos 3 municipios. 16 mozos e mozas participaron na primeira edición do Obradoiro de Emprego Xóvenes que acolleron os concellos de Moraña, Valgas e Portas. Neste caso, o alumnado formouse durante un ano nas modalidades de albanelería e forestal. Hoxe, na clausura, o delegado da Xunta en Pontevedra lembrou a aposta que se fixo por eles cun investimento de 450.000 euros. Unha cantidade importante para que durante 12 meses poiderades estar formándovos e ao mesmo tempo recibindo unha asignación por formarvos, non? Eu creo que a mellor forma para incorporarse ao mercado laboral é formándose. Hoxe en día, verdadeiramente, a formación é o máis importante que podemos facer para poder ter esa primeira oportunidade. O Obradoiro de Emprego incluiu tamén formación transversal en materias como prevención de riscos laborais, igualdade, informática ou medio ambiente. Na clausura, os 3 alcaldes coincidiron na utilidade destas accións formativas que permiten á mocidade da zona unha primeira oportunidade no mundo laboral. Creo que é unha ocasión que os abre unha porta ao mercado laboral. Ahora mesmo hai moita demanda de forestais, de sardiñeiros, ahora mesmo tamén de albañilería está habendo unha demanda impresionante e seguramente este foi unha porta para o mundo laboral. No día de mañán pois teñades esa salida laboral que ao fin e ao cabo é o que consiste estes obradoiros de emprego, non só un traballo, senón non velo como un traballo, senón como unha formación. Os alcaldes tamén aproveitaron para pedirlle á Xunta que este tipo de accións formativas teñan unha duración maior. Demandar aquí ao delegado de que si pode ser que vayan ampliando, porque para a hora da formación é importantísimo e canta máis prácticas haxa, moito mellor que mellor formados son, non? Que vexan a posibilidade de poder incorporar a ampliación, porque para vos é un ano, pero para os maiores
ainda é menos, que son 9 meses, non? Ademais, grazas á parte práctica deste obradoiro, os 3 concellos foron beneficiarios de distintas melloras en edificios de titularidade municipal na modalidade de albanelería, así como traballos do control da biomasa e outros de tipo medioambiental a través da modalidade de forestal. Un espectáculo, un libro e un documental van conmemorar por todo alto as 8 edicións do foro As mulleres que opinan son perigosas e que neste tempo son xa 100 as mulleres que participaron desta cita entre os anos 2018 e 2025. Os actos comezarán o venres 24 ás 8 da tarde no Teatro Principal. Será co espectáculo Señoras e Señores a cargo das xornalistas María Guerra e Mariola Cubels. Xo sábado 25 ás 12 do mediodía o espazo acristalado do edificio Castelao do Museo acollerá un encontro con 4 xornalistas: Olga Biza, Marta García Ayer, María Varela e María Hermida. No museo tamén terá lugar a estrea dunha peza audiovisual documental que terá como protagonista o público asistente ao encontro. Ademais, o público que acuda ao acto do sábado 25 levará cada anseo exemplar da publicación 100 mulleres que opinan, un diario de opinións perigosas que recolle os testemuños das 100 mulleres que participaron entre os anos 2018 e 2025. Un libro cunha tirada de 1500 exemplares con ilustracións de Bea Gregores e que recolle as opinións destas 100 mulleres agrupadas por temáticas. Aínda coa resaca de 10 días de festa, o Grove celebra unha festa do marisco de récord. A 62 edición desta cita deixou un balance histórico con máis de 177.000 tickets vendidos e superando o 1.100.000 euros de recadación. As racións máis vendidas foron as de polvo con 10.600 e as de zamburiñas con máis de 8.700. Tamén chamaron a atención do público as navallas e o arroz de marisco. Destaca especialmente a afluencia de público rexistrada este sábado 11 de outubro. A xornada pechou como a mellor da historia desta festa, despachando case 36.500 tickets. Ademais das propostas gastronómicas, o público chegou ao Grove atraído tamén pola oferta musical. Nesta xornada de sábado, máis de 9.000 persoas asistiron ao concerto de Lala Love You. Fin de semana de festa na parroquia de Castrelo, en Cambados, celebrouse a terceira edición da Mostra dos Viños do Mar, unha cita organizada pola Asociación Aires Novos. Unha quincena de adegas relacionadas coa parroquia participaron este ano neste evento que une os viños de Rías Baixas co mellor do mar. O viño e os produtos do mar foron os protagonistas en Castrelo. A parroquia cambadesa acolleu unha nova edición da Mostra dos Viños do Mar, cita que organizou a Asociación Aires Novos. Que o noso viño e o noso mar siga sendo institución nas Rías Baixas e tenemos que seguir poñendo en valor. Nunha carpa instalada na contorna da Igrexa de Santa Cruz, a cita reuniu as adegas que contan con explotacións ou instalacións en Castrelo ou traballan uva desta parroquia. Así estiveron presentes marcas de Martín Kodax, Condes de Albarei, Paco y Lola, Laureatus, Lagar de Costa, Albamar ou Señorío de Sobral, entre outros. E teño toda a conciencia, toda a confianza que xuntos, entre viticultores, entre adegas, entre cooperativas, como ben dicía antes o pregoeiro, seremos adiante e será un futuro. O viño albariño Rías Baixas. O pregón correu a cargo de José Padín, máis coñecido como Currás, socio fundador da cooperativa Condes de Albarei. Padín puxo en valor a tradición vitícola da parroquia, pero tamén o traballo dos que apostaron polo sector, polo albariño e pola denominación de orixe Rías Baixas. Unha cooperativa é como unha banda. Cada socio é un instrumento e cada un toca a súa partitura con máxima calidade. O resultado é unha gran obra. Aquí a partitura é a calidade da uva. O traballo no viñedo, a xente que o traballa. E o resultado é o noso albariño. Nas Rías Baixas, o noso viño e a nosa música.
A programación da cita foi variada. Celebráronse varias sesións da cata O Teu Aire, dirixida polo sumiller Sebastián González, na que os asistentes degustaron máis de 60 viños de ata 30 adegas diferentes. Ademais, houbo unha ruta en catamarán pola Ría da Arousa, bautizada como Viños Singulares polo Mar, neste caso dirixida pola sumiller Carolina Iglesias. Xa o domingo celebrouse unha cata a cegas competitiva. É un sector clave para todo o que ten que ver ca diversificación, ca descentralización e desestacionalización tan importante para o turismo, e logo que é un sector que fai que as Rías Baixas por vaia por todo o mundo. E vayas onde vayas, ver que a nosa zona, a nosa comarca, ten un atractivo importantísimo, como decía o presidente, que é pois toda a nosa comarca, toda a nosa paisaxe, toda a nosa historia, pero temos algo que destaca moito, que é o viño. A programación contou tamén cunha homenaxe a Luis Costa en representación da adega Lagar de Costa e Beatriz Dozo, primeira mariscadora de Castrelo, primeira muller cun posto de responsabilidade na confraría do Grove e loitadora polos dereitos destas traballadoras do mar. E antes de marchar, apuntamento deportivo. O ribeirense Bruno Iglesias triunfou na Copa de España Ilca 6 que esta fin de semana se celebrou en Vilagarcía. O regatista conseguiu o liderado na última proba, coroándose como novo campeón da categoría absoluta e tamén da sub-19 masculina. Iglesias, representante do Club Ribeira, partía da segunda posición provisional. Finalmente, un quinto posto da última manga foille suficiente para proclamarse vencedor da Copa de España. Sacoulle 3 puntos ao segundo na clasificación Nico Palou do Real Club Náutico Palma. Na proba feminina, a gañadora foi a alacantina Lara Sabina. Pois así rematamos a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.